Imos ver, un supoñer. Levas 15 anos de matrimonio e de súpeto descobres que a túa muller se é infiel. Problemática número 1, a túa muller. Por que prefires estar con outro? Que fallou. Problemática número 2, ti mesmo. Por que a muller se che vai con outro? Porque un tampouco fallou tantas veces. E hoxe que falamos dun supoñer. E problemática número 3, o amante. Un pouco de ética, carallo. Acaso non lle importa desfacer unha parella? Vale, esa é a ética, pero agora imos coa práctica. Se atopas unha tía que che di entre ti e máis eu non pode haber nada porque teño mozo, a práctica habitual é contestar: ah, tes mozo. Tranquila, cariño, non me importa. Eu non son celoso. A infidelidade é mentir. Por iso eu nunca ia ser infiel. Claro que aínda non teño moza, pero falo do día que a teña. Animaliño, non mentir. E se che mente ela a ti que, Hai dúas clases de infidelidade, a de pensamento e a de feito. O meu mito erótico sempre foi Spencer Tracy, que non pillara. Pero iso penso nada máis, porque facer non fago nada. Primeiro porque Spencer está morto, pero máis importante aínda, porque estou casada. E cando casas é para toda a vida. Como pode haber un momento na vida de calquera ser humano normal no que cases e digas non o vou facer con ninguén máis, só con esta? Iso é ires contra a natura. Claro que así tocamos a máis. Todas vestidas de branco. E digo, si quero. E pero despois que? Que che peguen con calquera pendanga? As mulleres sonche como as empanadas. Por moito que che guste a de carne, sempre che apetece probala de bonito, a de polvo, a de berberechos. E cando xa as probaches todas, pensas, non che hai como a empanada de carne. Normalmente a empanada de carne está xa comendo o tipo da mesa de fora. Non era sin tempo, levamos xa 20 minutos de partido. Perdemos 1-0. Merda, é por culpa do árbitro ese, que é un cabrón. Pero que pasa, normal? Ti sabe lo que me custou que Ana nos deixase sós para ver o partido. Agora que queres, facer unha desfeita? Cando Ana volva ten que estar todo limpo e ordenado. Non quero ver nada fora do seu sitio. Pois se non queres levar unha berradeira, podías empezar por non deixar a roupa interior por aí, Diego? Non, listo, que és un listo. Eu non vou levar berradeira ninguna porque eses cartóns non son meus. Pero isto que significa? Gallumbos dun descoñecido no teu sofá. Xa és grandiño para que te explique, non? A ver se espertan os dianteiros que non baixan a recibir. Iso, que baixen! Que ainda podemos remontar o partido. Como é iso que diste sempre, Fran? Imos lle dar unha malleira a eses cornudos! O que? Cornudos de que? Os de rayas. Os que non son os nosos. O de cornudos se pode dicir algo brillante. Sebas, creo que é mellor que vayamos pelo partido ao outro lado. Vale. Vente. Que baixar e subir, 1001 días para descubrir. Sempre mellor ser contigo alrededor, xuntos no cuarto, sen ascensor. Dime onde encontrarás na igual que voy a pensar. Que da un corazón, juntos no cuarto, sen ascensor. Xa vai! Que escándalo, xa vai! Ainda estabas na cama. Ai,
Pero que vida levades? Onde está o meu fillo? Pero, tía Maruxa, pero se son as 7 da mañá, que facedes aquí? Cousas da tua tía, que quería chegar cedo para as rebaixas. O primeiro día das rebaixas é o máis importante, Pedro. Todo depende do sitio que collas. Non abren ata as 10, que sitio imos coller? O do garda da seguridade. Mamá, papá, que facedes aquí? Mira que guapo está co pixama que lle merquei o ano pasado. Ai, que guapo, meu neno. E xa verás este ano, que xa lle botei o ollo a un xersei. As rebaixas, mamá. Vai amañá. Sebas, pode botar unha soneca aí no teu cuarto. Caralho. Non, papá, non. Mellor almorzamos antes, teño o cuarto moi desordenado. Verdade que sí, Lu? Que teño o cuarto moi desordenado. Tía, desordenado é pouco, un verdadeiro desastre. Sebastián, se son revistas desas que tía máis eu sabemos... Non se fale máis, vou botar esa soneca. Non, papá. Hai unha Non, tía, non son as revistas. Vai, a iso tamén. Pero é que no cuarto de Sebas hai alguén. Como que hai alguén? Claro, muller, non o entendes. Aí dentro hai alguén. O noso Sebas ligou e ten unha moza no cuarto, machote? Tes moza? Por que non me dixeches que tiñas moza? Claro, agora fala a túa vida, xa non me contas nada. Veña, dille que saia, que quero coñecer. Non. Porque exactamente moza non é. Xa podíamos montar menos barullo, non? O veciño de arriba. O veciño degenerado. Que fas ti dormindo aquí? Na miña casa houbo unha inundación, iso é. Unha historia... Non se pode imaginar como está todo, Non me extraña nada, Dalle o haxís e despois deixa as villas abertas. Pero, señora... Pero ti non tes familia, ou que? Teste que vir meter no piso do meu fillo. A miña familia vive moi lonxe. E, ademais, Sebas foi moi amable de deixarme quedar aquí. Si, Lucía tamén foi moi amable. Pero o caso é que o seu fillo máis eu fixémonos moi bons amigos. E cando soubo da inundación, quixo que quedara a dormir aquí con el. A ver se esta semana xa me teñen reparada a lavadora. Non pasa nada. Como non somos máis que a dous na casa, tardo bastante en xuntar para unha lavadora. Con todo, grazas por facelo. Carallo, que suavidade. Este calzón asaltou nun exército de mimosíns. A roupa interior sempre lavo con suavizante extra. Ter as zonas íntimas en contacto con algo suave axuda a estar de mellor humor. Pois voume escarallar coa risa. Marcho, que teño que dar unha clase de cerámica. Hola, cariño, que tal? Tes malgo que contar? Ai, que tarde, non chego a cita. Xa nos veremos na casa. Que che parece? Non chega a cita, manda carallo. Tiña unha clase. Si, xa imagino a clase de cousas que vai facer esa desleal. Diego, levaches un golpe na cabeza. Por que? Xa notas dos bultiños prominentes. Se a culpa miña por preguntar. A ver, que pasou? Non yo digas a ninguén, Raúl, pero creo que Ana me é infiel. Diego, pero que dis? Teño unha proba irrefutable de que ten unha aventura. Pero unha proba non chega. Como descubrirse a tua muller é infiel? De onde sacaches ese libro? Dunha librería, Raúl, de onde ia ser? Eses libros son uns engana bobos. Todo o contrario. Explica detalladamente os indicios que delatan a infidelidade de calquera muller casada. Indicios? Exacto, pistas, probas. Escoita, a muller casada cambia de perfume por unha nova fragrancia probablemente regalada polo seu amante. Barbadas. Non, método, Raúl, método. A muller infiel adoita cambiar de roupa. Procurará estar elegante en todo momento. Nunca se sabe cando terá que facer unha escapadiña para velo amante. Arpías. Diego, estás paranoico. Terceiro indicio claro. Mostrarase co seu home máis agarimosa do habitual porque se sente culpable. Agarimosa, culpable? Ai, que falsas son. Non tomarás en serio todo o que di ese libro. Escribiu un tío que estivo casado 3 veces e as 3 lle puxeron os cornos. Un experto, Raúl.
Un imbécil cornudo e resentido saca cartos. Cuarto indicio claro. A súa muller mercará lencería sexy. Poida cunha liga, un picardías. Para que o amate. Ai, non quero seguir lendo isto. Lencería sexy. Teño que comprobar todo isto sistemáticamente. Adeus, Raúl. Adeus, Otello. Subincho correo. Que tas? É que desde que miña tía anda por aquí non dou abasto. Ordena isto, limpa aquilo, volve a ordenar isto. Carallo. Tes aquí unha carta dai un mes. Estaría sepultada entre o lote das facturas de Fran. Que non ia dicir? É unha invitación para a boda de Silvia, a miña amiga de toda a vida. Ai, que ben. Que ben vou poder ver a todos os amigos da cuadrilla. Había anos que non nos víamos. Que raro que Silvia non me invite a boda, non? Se nos coñecemos de toda a vida. Sí, non? É raro. Pero a boda é mañá. Mañá mesmo. Ai, pois teño que comprar un traxe, non? Teño que apurar. Vou de compras. Que ben. Non sei como podes estar tan contenta. Eu no teu caso estaría super incómoda. Xa sabes como son as mulleres. Todas as miradas postas en ti por ir a esa boda soa, sen mozo. Vais a ter que dar explicacións ao teu fotógrafo. Iso sería na túa época, Porque hoxe en día hai unha che de rapazas da miña idade que non teñen unha relación estable e teñen o problema de ter que sentar na mesa dos desparellados. Os asociais que non dan atopado parella. Ou moito peor, a dos separados. Tipos de mediana idade que ligan a base de chistes verdes e... Os chistes verdes non funcionan. Iso explica moitas cousas, ves? Silvi! Sí, son eu. Ai, canto me alegro de que cases, tía. Chamo para confirmar a miña asistencia. Sinto chamar xusto día antes, pero que se me traspapelou a invitación. Como que para cantos? Pois... Que pasa se vou eu soa? Parella? Que pasaría se non a tivese? Claro, na mesa dos desparellados. Quen vai estar ali? Ajá. Pois menos mal que sí que teño parella, por suposto que teño parella. Alguén especial, moi especial. Non o coñeces. Sí, é unha relación estable, claro. É moi madura, xa falaremos, vale, veña un bico. Pois tiña razón. Ianme poñer na mesa dos horrores. Preciso unha parella. A ver se eu entendo. Acabas de dicir a túa amiga Silvia que vas levar o mozo a boda. Isto vai ser moi divertido. Ti está calado. Que isto non vai ser ningún problema, Que eu aínda teño un día. Un día. Onde está a miña xenda? Malo será que algún destes non estea libre, non? Alex, son Lucy. Supoño que te preguntarás o porqué desta chamada despois de ano e medio. Sí, claro que podo chamar noutro momento. Que estás comprando un traxe? Para a boda de Silvia? Sí, claro que nos veremos ali. Por suposto que chei presentar o meu mozo. Xa oiche la veciña. Pedro, estes rapaces agáchanme a algo. Pero agora mesmo descubro eu o que facía ese degenerado no cuarto de Sebastián. En calzón. Cala que se me trago unhas rebaixas. Aí teño cabeza para lá de muros. Tanto ten. Cómprase o que se lle compre non lle vai gustar. Xa sabes que eses rapaces así teñen os gustos moi raros. Que queres dicir con eses rapaces así? Pois iso, rapaces que só van aos bares onde só hai máis rapaces. Todos vestidos de coiro negro. O meu Sebastián non é deses. Xa verás como isto lle encanta. Sebastián! Sebastián! Hola. Toma, meu rei. Ten un 69, mamá. Que
o 69... É o ano no que teu pai e máis eu nos coñecemos. Pero xa vexo que non che gusta. É o que che marquei con toda a miña ilusión. Non, mamá, non está nada mal. Pero é que eu... prefería algo máis acorde coa miña personalidade. Algo como que? Non sei, mamá, unha chupa de coiro. Coiro negro? Sí, como sabías, papá? Víchelo. Lucía, deixoche Sebastián un mes na casa e xa se me botou a perder. Tía Maruxa, importache que falemos despois? É que teño unha boda e teño... Non, imos falar agora mesmo. É dicir, iso facto. Dicía que imos falar de certo asuntiño. Quero saber o que pasa aquí. Acabamos de encontrar a veciña de arriba nas escaleiras. E está claro que Fran non vive no piso de arriba. De feito, a veciña di que Fran vive aquí. Muller, vivir, o que se di vivir, pois é unha historia moi longa. A verdade, é xa que che meteu na cabeza ese rapaz que agora queres vestir de coiro negro. Igual máis que meter algo pola cabeza meteulle por... Pedro, cala que me dá un xiroco. Ai, pensades que Fran máis eu está... No, un momentiño, no. Xa explico eu, ou non acabamos máis. Tía Maruxa, Fran é o mozo de Maite, a miña compañeira de piso, a que marchou en Inglaterra. Cando ela marchou, el quedou aquí. Así que cando me dixestes que era o veciño de arriba, mentistes. Ese elemento vive aquí, con vos, e no cuarto do meu Seviñas. Pero só somos amigos, mamá? Sen tocarnos. Mentiches. Non, ocultei parte da verdade. Ai, Pedriño, que o rapaz xa mente. Que se me bota a perder. Pero, mamá, que non foi mentir. Non, mira, tía Maruxa, a verdade é que eu pensei que... Pensaches? Así que fuches ti. Xa sabía eu que o meu Sebastián non podía facer algo así. Non. Fuches ti a que me enredou o neno, obrigando a mentir e metendo un degenerado a dormir con el. Arrecarallo, ditas, iso é fatal. Pero non, a verdade é que non. Que decepción, sobrinha. Que decepción. Agora, iso sí, ti espera que o saiba túa nai. Non, tía Maruxa, non, mira, eu explícoche o que pasa. Un momento, non me contes máis que non me dan as contas. Se ese elemento vive aquí con vos, por que che mando todos os meses a metade do aluguer? Se vive de estrés, debía che mandar a terceira parte, non é? É que Fran non ten un can e non paga aluguer, mamá. Non paga o aluguer, por iso vive aquí. Estás aproveitando de vos. Non hai máis que mirarlo. Eu xa o calei, tan pronto vin. Conforme se me plantou diante, dixen para min: é un descarado. Pero é o meu colega, mamá. Nada de colegas. Non quero que teñas colegas como ese. Fora do piso con el. Ai, mamá. Mamá, nada. Ese Fran estás aproveitando de vos e só de estamparvos que non vos dades de conta. Quero ese rapaz fora do piso. É punto redondo. Bo que? Imos ver, cambiar de perfume. Interesante. Mercar roupa nova. Cariño, mira o que merquei. Non. Tranquilo, home, non gastei moito. Non ves que estamos nas rebaixas? É que non me puiden resistir. Que tal me queda? Que foi, Diego? Tás mala cara. Atopaste mal. A ver, paréceme que xa sei o que che pasa. Tes gana de mimiños, non é? Que quere o meu bonequiño. Mostrarse máis agarimosa do habitual. Que rosmas. Non nada, tanto ten. Unha cousa, cambiache este perfume. A ti que che importa? Podes saber que mosca che picou? Diego, cariño, dime o que che pasa. Nunca esperei isto de ti, Ana. Diego, meu amor, conta... Diego! Volva aquí! Non me ignores! E que culpa teño eu de que teus pais se esnafraran co coche e teñas que quedar con eles no hospital? Acaso non é médico, sei? Mira, a min todo isto parece unha excusa para non vires canda a min a boda que ti tamén ias no coche. Que ti tamén estás ingresado.
Para mañá non che darán alta, verdade? Ei, escoita. Que non hai sorte, Lu. Non houbo sorte con este imbécil. Pero aínda teño moitas opcións, Por que le traías? Deixasme ver. Pola letra Zacarías. Aínda podes buscar acompañante en ambulancia, bombeiros, estación de autobuses. Aí seguro que atopas un acompañante. Pero que riquiño es. Venga aquí. Sí, ao lado da tua curmanciña. Venga aquí. Aquí. Ai, pero non che teño dito que non se bromea cunha muller a bordo de ataque de nervios, Algún día podeste mancar. Ai, ahora lle cartilaxe non se pero doe, déxame en paz. Ai, perdoa, Sebas, é que ando alguén nerviosa. Non dou atopado con quen ir a boda e vou quedar fatal. Eu, se queres, podo te axudar. Se me deixas en paz as orellas. Ti sabes con quen podo ir a boda? Sí. Con quen? Ai, como se nota que non sabes nada de mulleres, Mira, Sebas, se hai algo máis patético para unha muller que non ter un simple acompañante para unha vulgar boda é ter que recorrer su curva. E ademais, con que tiñes pensado ir a boda? Con 69. Ai, por favor. Que pasa? É por culpa da miña nai. Cómprame la roupa e algo... Humillante. Sí. Ademais, obriganos a botar a Fran da casa. Como que nos obriga? E tamén estabas diante. Dixo claramente que o chimpásemos. E tua nai, e o teu amiguiño, e o teu problema. Es tío que ten que falar con Fran. Ademais, estás eche acabando o tempo. Que é o que me tens que dicir? Nada. Fran, ti sempre quixeches ter un cuarto para ti só, verdade? De que falaba Lucía? Que é o que me tens que dicir? Están boas estas patacas, A mí gustan estas porque están fritas con aceite de oliva, non como a outras que son... Que é o que me tens que dicir? Pero que vos pasa a todos coas miñas orellas? A verdade, xa. Miña nai dixo que tens que deixar o piso, que non te quere ver máis por aquí, que é unha mala influencia para min e que me solte la orella dunha vez. Pero, como vou ser unha mala influencia para ti, co ben que nos levamos e o moito que nos aprezamos? Iso mesmo foi o que lle dixen eu, pero ela di que é un aproveitado que nos está a manconear, Fran. Como pode haber alguén co corazón tan duro como para desafiuzarme desta casa? Supoño que ti me defenderías, non? Ai, Sebas, se viñas a ver como cho explico. Momento. Sebas, de quen é isto? Ti sabes o que significa este número? Non é polo ano que se celebrou o Festival de Gusto, precisamente, Só sei, pero miña nai non o sabe. Ai, túa nai. Sebas, teste que enfrontar a túa nai e tomar as túas propias decisións. Claro, mira ti. Da primeira vez saiu ben, non? Conseguín que che deixase quedar no piso. Sí, pero agora o que la quere é que ti marches da casa. Pero ti é o meu amigo. Teste que enfrontar a tua nai para que me deixe quedar no piso. E sobre todo para que che deixe de comprar esta roupa. En serio que queres seguir levando esta roupa? Non, pero tampouco quero discutir con miña nai. Ai, valor, Sebas, valor. Mira, vamos comezar a fase de emancipación número 2. Eu serei o teu mestre Jedi. Sí, guau. E vasme ensinar a erguer pedras coa forza da mente, Fran. O que che vou ensinar é a comer lavazadas como non consigas que tua nai me deixe quedar no piso. Se me ameazas paso de todo, Fran? Que non, se viñas, que non. Fago aí polo teu ben. É para que aprendas a resistir as presións. Ti non penses. Sinte. Que sinta que... Sinte odio por este xersei. Por esa roupa horrible que che merca a tua nai. Ti, déixate levar pola ira. Sí. Pero obrígame a poñer esta roupa. Mira que pintilla levo, Fran. Sí, xa sinto a ira. Non, Fran, que a min a ira non se me dá nada ben. Pensando o mellor... Ti non penses. Sinte. Pensar dáseche mal. Sí, xa me doe a cabeza. Prepárate, mozo Jedi. Vaste enfrontar a tua nai por segunda vez. Ai, mi madriña.
Sí, xusto con ela. Veña, porfa. Porfa, Raúl, porfa. Lucía, porfa. para xa. De querer espectáculos no bar xa tiña montado un escenario. Pero se non me tes que acompañar máis que durante 2 horiñas a unha festa. Que máis se ten? Por que non lle pides a Fran? Mira, parece que non está moi ocupado. Raúl, farei o que ti me pidas. Non. Todo. Non. Muller, se te posa así. Ei. Raúl, pídemo. Que farei o que faga falta. As mulleres e máis as súas promesas. Promesas. Che faga. Que eu... Pero ti estás tolo. Veña bonita, hai moito tempo que ninguén fai iso por min. Nin por min. Aparece alguén e zas. Acabouse todo. Raúl, 4 fins de semana no bar. Un mes en días libres. É a miña última oferta. Se non, podes eu pedir a Fran. Vale. Acepto. Que xa que vas vir comigo a boda, toma esta lista de cousas que terás que aprender. Lista? Por isto que é? A túa cor preferida, o lugar onde nos coñecemos, as nosas datas especiais. É o mínimo que tes que saber se pretendes facerte pasar pola miña parella. É que eu sonche unha muller moi complexa. E queres que aprenda todo isto de memoria, meu amor? Ai, pois se pode si, Cari. Busca outro. Se total e ao final é o que acaba pasando. Buscan outro e listo. Que? Non atopamos piso? Que? Non atopamos parella? Oiches algo, Raúl? Pareceume escoitar unha voz ao lonxe. A voz de alguén que está a piques de quedar na rúa tirado, desafiuzado. Alguén que non ten que andar por aí chormicando para topar unha parella para ir a unha estúpida bomba. Facede o favor! Estades vos comportando como nenos de teta. Foi ela. Empezou el. Diego, veña, vamos para casa que vai empezar a peli da noite. Se infiel e non mires con quen. Paso. Eu quedo aquí na barra, no bar, afogando as penas. Moi ben. Pois eu voume. Raúl, acordaste dos indicios do libro? Pois cúmprense todos, vaya menos o da lencería, pero os demais todos. Que me dis agora, Lamento moito, Diego, pero estas cousas pasan. O amor decrece. A maxia acábase. Mírao como a un ciclo que rematou. O voso acabouse. Xa está, nada, caput, estás só. Carallo, ti non andas con voltas, Non. Anos vivindo unha mentira. Necesito apartarme de... Que moniño, xa estás aquí? Pola túa parvada xa perdiche a primeira parte da película. Xa ves? Xa sei que película é. Sí, esta de ser infiel e non mires con... Sí, esa. É que vai pasar agora? Non o sei. Dimo ti. Pero non me dixeches que a viras. Dixen iso. Dixen que xa sabía cal era. Xa apareceron os indicios. Mira, Diego, eu non sei o que che pasa, pero estás me preocupando. Por que non falas comigo? Estou canso. Vou facer un bocata mentres están cos anuncios. Ti queres algo? Non. Perdín o apetito. Mira que trouxen anchoas do súper. Se queres fagoche un deses bocatas que tanto che gustan. Deixa, non te molestes. Perderon a maxia. Pero se eran os teus preferidos. Eran, tío, dixeches, pero xa ves, se cadra son ciclos. As cousas empezan e acaban. Pois espero que este ciclo che pase pronto. Vale, non queres falar, que che dean morcilla. A morcilla, sendo de Burgos... Non, pero a morcilla tamén perdeu a maxia. Xa ves? Son ciclos.
como vai? Alégrome de que me fagas esa pregunta porque estou mal. Diego está moi raro. Pois, como todo está como sempre marcho para dentro, Non, desta vez é grave. Primeiro non me esquivou a zapatilla. E agora ignórame. A min e as anchoas. As anchoas! Non sei, está triste. Non quere ver a tele, está aborrecido. Pois daquela pareceme que é hora de que lle compre la PlayStation que che pediu o Nadal pasado. Fala de ciclos, de que se perdeu a maxia. Ai, Lucía, que Diego está aborrecido de min, da nosa relación. Pero iso normal, non despois de 15 anos de matrimonio. Que non, que seguro que é unha crise, xa lle pasará. Non sei, nunca o vir así. Ti estudas psicología, que podo facer? Cal é a tua opinión como experta? Ti és unha autoridade no campo das relacións humanas. Non é para tanto, pero... Senta. Ben, o máis frecuente nas parellas... Normalmente o problema é a rutina. Si o que tes que facer é sorprendelo, recuperar a paixón do vosso matrimonio. Comentouche de algunha cousa da que estivese especialmente farto? Home, dáselle por preguntar polos meus perfumes. Ben, unha proba inequívoca. Cambia de perfume. Pero penso que non vai ser dabondo, Necesitas algo máis forte. Xa está, lencería. Va que non tes nada de lencería sexy. Picardías e así. Non. Pois a comprala, porque aos homes encantanlles estas cousas. Teste que transformar a niña a boiña converténdose nunha auténtica diabresa. Ai, despois leva a un hotel unha noite tola, como amantes. Engadella eso, picardías e zaca, infalible. Grazas, Lucía, es tremenda. Se me fixeses outro favor, fasme ti a reserva do hotel. É que eu non teño nin idea. Ti seguro que coñeces algún hotel deses de levar homes. E ti por que pensas que eu coñezo hotéis deses? Ira tanto ten, porque non vou poder. Estou moi ocupada coa boda e aínda non teño acompañante. Aínda non tes acompañante? Non. Que pasa? Que tes ti a exclusividade dos problemas ou que? Non, perdoa. O meu matrimonio vai a pique. Eu só necesitaba. Ana, non te poñes así, Ana. Veña, tranquila que xa o fago eu, Grazas. Para cando queres las reservas? Para mañá mesmo, grazas. Tens que recordar unha cousa, ten que ser unha sorpresa. Vai alucinar. Falo dunha alucina legal, claro. Repite conmigo. Non hai dor. Non hai dor. Pódome enfrontar a miña nai e mercar a roupa que eu queira. Pódome enfrontar a miña nai e comprar a roupa que eu queira. E, sobre todo, Fran debe quedar no piso. E, sobre todo, Fran debe quedar no piso. E nunca máis me digas o que teño, non teño que poñer. E nada de levar un 69 no peito. Nunca máis, mamá, nunca máis. Moi ben. E agora é o teu momento. E recorda, sobre todo, a parte na que Fran debe quedar no piso, Veña, adiante. Traioche unha chaqueta de la bonitísima, Seviñas. Xa verás como... Hola, mamá. Precisamente quería falar contigo de... Que fai este aínda aquí? Aínda non marchou do piso, mamá. Bravo, Poli Díaz. É o home sen personalidade. Sai que falo pras paredes. Tens 24 horas para marchares desta casa. És un mangante, é un aproveitado. Xa me enredaches unha vez co conto de que era lo veciño e convencíchesme de que Sebastián quedara a vivir aquí. Pero xuro que nunca máis me volves a enredar. Pero, señora Maruxa, se isto é algo que podemos arranxar falando, como vos amigos. Tes 12 horas para marchar. Deixa todo limpo e ordenado e non leves nada que non sexa teu. Explícome. Moitas grazas, Sebas. Espero que me veñas visitar o meu novo fogar, debaixo da ponte da autoestrada. Mira que ben estás con este xersei, meu rei. Ai, estás guapísimo. Que ben xa cae o 69. Ai, non digas iso, mamá.
Isto non vai sair ben. Teño menos esa pil que a Lina Morgan. O que faltaba. Agora sí que non hai dúbida ninguna. Lencería sexy, o símbolo inequívoco. Diego, eu... Podías chamar antes de entrar, non? Claro, agora resulta que teño que chamar para entrar na miña casa. Aquí que ata entran os veciños de enfronte sen chamar. Hola, Diego. Ana, quería falar contigo. É que verás, penso que quedo sen casa. Era para saber se me podías facer un sitiño no teu cuarto. Como es tan boa tía. Pero ti, rapaz, que pensas? Que aquí é chegar en Cher? Veña largo daqui. Iso que quere dicir? Que non? Fora! E ti? Daste de conta de como voan as novas? Polo menos podía ser un pouquiño máis discreta. Se cadra ter razón e debía medir a facendo a chamar a porta. Este piso empeza a estar moi concorrido. Hola, que como vai? Alégrome de que me fagas esa pregunta. A min que debía cambiar de saúdo. Xa tiven días mellores, pero iso podes amañar. Ainda andas a buscar acompañante para ir á boda? Pode ser. De acordo, nena, pois a procura rematou. Xa tes acompañante. Ti? Non. A boda é hoxe e ti non podes vir. Como que... Que pasa comigo? Son un apestado ou que? Por que se supón que hoxe non podo ir? Porque... Vale. Deixo, xa entendo. Desde logo, está claro que non estou no meu mellor momento. Que? Nada. Por qué? Non por nada. E ti? Que pasa comigo? Pasa algo? Non sei, ti saberás. A min vanme botar do piso. Eu non teño con quen ir á boda. Eu non teño personalidade. A ver, rapaces, temos un problema de moito carallo. Algún máis gordo que outros, Va que ti nos vas dar a solución. Pois eu non vexo a ninguén máis que o poida facer. A ver, ti precisas un acompañante para esa estúpida boda, non? E ao paso que vas, parece a min que lle vas ter que pedir a Xan das bolas. E ti, non entendo que vayas botar todo o curso cun 69 no peito. Que vai ser o seguinte. O 70. Animaliño. Mira, eu podoche buscar roupa para todo un ano. Si, seguro, vasme desplumar. Que non, home, que coñezo un tipo que ten un almacén. E podoche conseguir unha chupa de coiro se me axudas no de quedar no piso. E agora imos co teu. Para ti xa teño o mellor acompañante que poidas imaginar. Ai, non me digas máis. Ti? Exacto. Nin de broma. Tes unha opción mellor, non si? Acepto. Vale. Pero coas miñas condicións. Vale, falaremos das túas condicións. Pero primeiro, falamos das miñas condicións. Tedesme que axudar a que quede no piso. Ti toleaches. Está falando de enfrontarnos a túa nai. A boda? Hey, tranquilos. Teño un plan. Ai, mi madriña Fran, non. A miña cor preferida? Rosa. Correcto. A miña canción preferida? Volare o. Non, esa é a nosa canción preferida. Desde cando? Desde que nos coñecemos na feira do libro. Esa era a canción que estaban poñendo no fío musical. Esta é importante. Cando é o meu aniversario? Así como polo Nadal, non? Mira, así non o imos conseguir nunca, Es un inútil. Non che parece que te estás rayando un pouquinho? A ver, tens que parecerme un mozo de verdade. Hai que pactar todos estes detalles ou hanse dar de conta. Esas pendangas hanme querer poñer en evidencia. Vai haber pendangas. As miñas amigas invítanme á boda para burlarse de min porque son a única que non ten mozo. Pois menos mal que son as túas amigas. Veña, vamos con meus pais. E un momento, iso non estaba no trato. Eu non quero coñecer a teus pais, A que non? Co tema de meus pais. Como se chaman? Ai, Lucía, xa seguimos a túa árbore xenealóxica ata o Castro de Santa Tegra. Non é culpa miña. Só a ti se che ocorren preguntas sobre detalles estúpidos que non veñen a conto. Non me extraña que che vaya tan mal cos mozos. Que queres dicir? Que esos datos non son relevantes nunha relación.
O que de verdade importa son outras cousas. Mira, senta aí. A ver. Cantos fillos queres que teñamos? Como? Supónse que estamos namorados, non? E cando atopas a persoa adecuada, queres ter fillos con ela. En realidade non o pensara. Pois non sei. Supoño que 2. Non 3. 2 nenos e unha nena. A ti que che parece? Ben, moitos nenos. Pero para min que as nenas dan menos a lata, E ademais conta que se poden parecer ao pai. Si, é certo. Vale, pois 2 nenas e un neno. Que máis? Polas mañás, cando espertas, que é o primeiro que fas? Apago o despertador, poño as zapatillas. Polas mañás, cando espertas comigo, que é o primeiro que fas? Digo cho eu. Polas mañás, cando espertas comigo, o primeiro que fas é espertarme a min, lentamente. Porque o que máis che gusta para empezar o día é que te miren os ollos da persoa que amas. Vaya. E agora imos coa pregunta máis importante. A que de verdade defines e coñeces ben a esa persoa por dentro? A ti o tamaño importache? Estúpido. Ti es estúpido, non? Está claro que contigo non se pode ir a ningures. É unha pregunta importante. Ti non te preocupes, Non tes nada de que te avergonzar. Só preguntaba por preguntar. Estate preparado a 7. Como un coña doble. Cóntame. Raúl, ti como me encontras? Físicamente falando, claro. Non estás mal. Pero non é o meu tipo. Pareceme que non son o tipo de ninguén. Nin sequera da miña muller. Antes era, pero agora acabouse todo. Pero a ver, estás seguro de que che infiel? Cumpre todos os indicios, incluído o da lencería e algún máis. Por non falar da proba definitiva. Atopei na casa uns calzóns que non son meus. Entendes? Os calzóns de outro tipo. Pero aquí os tes. A proba do delito. Tamén o miserable ese ten o gusto no carallo. Ei, traca, estes calzóns son meus. O que? ¡Ajá! Isto non é o que parece. Genial, cando alguén di que non é o que parece, é que é o que parece, traidor. Diego, non saques conclusións precipitadas, únicamente. Cala, pelón, non quero volver saber máis nada de ti. E esa copa non xa penso pagar. Espera, Diego, non marches así. Vale, vale. Apunta a man a conta. Miserable. Vaya, non chame a porta, que despiste. Ainda que xa non me importa. Por que preguntaraste? Pois porque xa o sei todo. Todo. Ala, vai. Contouche Lucía, non? Adeus, sorpresa. Non, tranquila, non te preocupes, que o impacto emocional foi igualmente contundente. Ai, sí. Claro. E ainda por riba Lucía tamén o sabe. Viva discreción. Non, si debo ser o meña xoia do edificio. Ei, tíos, por aí vai Diego, o cornudo. Deus santo, Ana, como me puideches facer isto? Pero de que estás a falar? Vamos, Ana, non te faga la parva a estas alturas. Pon as cartas boca arriba dunha vez. Esme infiel. Pero que... Vale, Dieguiña, a ver, de onde sacache semellante estupidez? Por curiosidade, quen se supón que é o afortunado? Quen se supón, non se supón, sábese. É Raúl. Con Raúl? Esta sí que boa. Non te molestes en facer o teatro agora, Ana. Veño do bar e confesoumo todo. Ensinei a proba definitiva e derrubouse. Deberíasme enganar con alguén máis espírito. Non é moi inteligente deixar os calzóns na casa da amante. Os calzóns de Raúl, os que se perderan. Pero meu paxoquiño, como podes pensar que Raúl é máis eu que... Escoítame, isto non é o que parece. E dalle con que non é o que parece. Isto é demasiado para min, creo que me estou a marear. Digo, escoita, non me sexas tú, pero... No, xa te la
reservado cuarto para hoxe ás 10 no Pazo da Arguindei. E tamén encarguei champaña e amorodos. Vai ser unha noite tola. Ti, debino imaginar. Sei que estes traballiños do alcaiota tamén che entran na nómina. Perdón, non sabía que estaba Diego. ¡Hala, outra vaca no millo! Ala, xa me veis cos gallumbos na man, claro, así xa non perde o tempo quitándos. Isto é demasiado. Un infarto. Vaime dar un infarto. Ai, pero ainda sigue escapardada esa. Mira, viñacho explicar. Ana, lavoume estes calzóns. ¡Hala, tamén a ten de criada, oh carallo! Que non das caído da burra. Raúl ten a lavadora estragada e eu estou lavando a roupa. E os calzóns que atopaches caeronme dunha bogada. Ajá, boa excusa. Que pena que meter a pata Lucía co do hotel. A reserva era para ti e vais para min. Como estabas tan raro estes días, pensei que a nosa relación se volvera rutineira, que te estabas aburrindo de min. A ver, que eu me aclare. Pensei que te estabas a cansar de min. E Lucía dixo que tiña que reavivar a paixón do noso matrimonio e aconselloume que che preparase unha sorpresa. Pero logo os indicios, quero dicir, o picardías, o perfume. Eran para poñer para ti esta noite. Pensei que te perdía, Diego. Non, cariño, como puideches pensar iso? Pareceme que estiven facendo parvo, non? Sí. Ei, estes non son os gallumbos do amante de Ana. Escala. Ainda non sei como nos deixamos enredar por Fran. Lu, xa é hora de que vais asumindo que nos temos que levar ben. É como na natureza. As especies precisan unhas das outras para sobreviviren. É así, Lu. Sí, sobre todo os parasitos. Parasitos. Dilo por Fran. Non. Eu falo dun fulano que vive con nós sen pagar un can. Daquela dilo por Fran, non? Non. Eu falo dun fulano que vive con nós sen pagar un can. Pois eu creo que desta vez equivocaste, Lu. A ti vai te acompañar á boda. E a min vai me traer unha chupa de coiro. Ti es parvo. Se pensas que Fran vai entrar por esa porta cunha chupa de coiro para ti, é que és máis babeco do que eu pensaba. Sebas, o teu. Toma, e aprobala o cuarto. Grazas! Está a piques de chegar tu anai. Sí, claro, teño que comer soa o marrón todo, non? Lu, xa falamos diso antes. Sebas é incapaz de mentir, e a mentira é a base deste plan. A mentira é a base de toda a túa vida. Veña. Como mola, Fran, mira, trae un DNI e todo. É que as prendas de alta costura como estas ás veces utilizan os modelos nas pasarelas. Veña, dentro. Os modelos nas pasarelas, Fran. Pero que chulada, que cousa boa. Es un amigo que vamos. Sebastián, que faz ti con iso? É miña. Como marcho do piso e non teño onde deixala, regaleilla a Sebas para que agarde como recordo. O meu fillo non precisa dos teus agasallos. Xa me encargo eu de mercarlle a roupa. A que si, Seviñas? Sí. Fran, podes nos deixar soas? Sí, Sebas e máis eu deixamos vos soas. Imos, Sebas, que Lucía ten moito que falar con Maruxa. Ti quieto aí, Sebastián, ven. Ven, Seviñas, ven. Ven. Ala ti, meu rei. Fala ti, Lu. Que a min entrame ganas de chorar. Sí. É que súa nai morreu cando ele era pequechiño. E seu pai foise con outra para Marbella e deixou aquí nun orfanato. E claro, como xa é maior non pode quedar ali. Ainda que as monxas querían moitísimo. Home, quere traballar, pero está da súa enfermidade. Enfermidade? Que enfermidade? Sebastián, que enfermidade? Unha enfermidade, mamá. Unha cousa mala que... Mira, ainda non ten nome, están investigando. Sebastián, a verdade. Vale, mamá, non ten enfermidade ninguna. Vive aquí polo morro. Non necesito escoitar máis. Xa podes sair. Enredante. Enleaches meu fillo e miña sobrinha para esta pantomima. Tes unha cara...
Fai as maletas e lisca daqui canto antes. É punto redondo. Moitísimas grazas, ti quedaches en acompañante para esa estúpida boda. Ti xa me estás devolvendo isto. Ai, no, Santa Rita, o que se dá non se quita. Tranquilos, estou ben. Solitario e malferido, plantolle cara ao destino. Deixarei nesta fuxida tanta vida compartida que por mor dunha injustiza o se ten que terminar. Adeus, é momento de marchar, pero non quero vaguas, nin caras que lembren mágoas. Algún día hei de volver. Rapaces, chegou o momento da despedida. Adeus, Fran, meu amigo, meu irmán. Foi un placer terte con nós. Non sei como imos facer a partir de agora. A vida segue. Quen sabe se nos volveremos a topar por aí. Sempre recordarei os momentos felices que vivimos aquí xuntos. Vou te extrañar tanto. Eu tamén, Fran. Mira os coitadiños o moito que se aprezan. O meu único amigo. Pero se tiñas... Como vai ser este mangante o teu único amigo? Ademais, tes a Lois. Pero Lois está na vila, mamá. E aquí na cidade estou tan só. Pero terás compañeiros da clase. Sí, pero non sabe máis que falar de páncreas e de vesículas. Cando necesito consello, mamá, Fran sempre está aí, ao meu lado, sen tocar, pero ao meu lado. Como non te teño a ti, mamá, teño a él. Animaliño. Sebas é incapaz de mentir. Maruxiña non lle mo quitar o seu mellor amigo. Pero se é un aproveitado. Un ocupa. Mamá, Fran é igual, tanto ten como é. Para un amigo que teño, quitasmo, mamá. Maruxa, isto non aturo máis. Vámonos xa, non soporto ver chorar a Sebas. Ai, Sevillas, non chores, meu rei. Xa toparás algún amigo. Isto é unha agonía. Mira, Maruxa, se imos partir o corazón a Sebas, fagámoslo rápido. Veña, Fran, vaite. Fran! Sebas! Sebas, meu amigo! Ao final non dedes de ningún pandeiro. Podes quedar. Pero que quede claro que fago polo meu neno. Grazas, mamiña. Ai, o que non faría eu por ti, miña vidiña. Meu rei. Non se arrepentir, señora. Xa. Pero coidadiño. Desde agora quedas ti encargado de mirar polo meu fillo. E se non pagas o aluguer, xa podes traballar na casa para gañar o teito. Ei traballar arreo. Por Sebas non se preocupe. Ei no de cuidar como se fose o meu neno. Pois podes empezar por desfacerte de esa cazadora de coiro que leva posta. Sí. Vámonos, Pedriño. Funcionou. Funcionou. O que, Fran? O plan B. Fran tiña, como sempre, un plan B. Que plan B? Había un plan B? Era un plan secreto. Enredoume outra vez. Para que mentise diante da tía Maruxa, dicindo que o extrañaría. Porque mentín, que quede claro, Por que eu non sabía nada dun plan B? Porque a Lucía está claro que tiña que convencela. Pero de ti sei que non podes mentir. E que me habías extrañar se me fose do piso. Así que simplemente confiei en ti.
Confiaches en min, Fran. O meu colega Fran. Sebas, sen tocar, Sí, perdón. Sen tocar. Sen tocar. A mí o que me extrañou foi tío Pedro, tan comprensivo. Casi foi ele que convenceu a tía Maruxa para que quedases. Que hai do meu? Mira. Gran reserva, Non sabes o traballo que me costou conseguilo. Pedriño! Pero teño un amigo que ten unha destilería. Pedriño! Legal, por suposto. Pero! Proba superada. Subornaches a meu tío? Sí. Como con vos había probabilidades de que un plan B fallase, tiña un plan C. Pedro. E ti xa estás quitando a cazadora. Xa escoitaches a túa nai, Teu pai esquecía a bolsa de roupa que lle merquei. Ai, falando de roupa, Sebas, por que non poses ese xersei tan bonito que che mercou túa nai? O do 69. Iso digo eu, se viñas. O do 69. Cóidate, meu rei. Ai, o mellor amigo do meu fillo. Moito ollo, rapaz. Estarei vixiando. Fran, doe, Ti xa me estás dando esa chupa. Solta, Rita. Ai, tranquilos, estou ben. Xa sabía eu que ao final íamos ter que andar as carreiras. Non é culpa miña. Ademais, tiña que esperar a que levaran isto á tenda de aluguer. Ni sequera o levaron á lavandería. Veña, acaba dunha vez. A ver, repasemos. Onde estivemos no verán pasado? En Grecia. Ben. Veña. Espera que te axudo. Que? Nada. Que estás moi guapa. Ainda non tes que interpretar o papel do meu mozo, Podes guardar esas mentiras para despois. Sí, tens razón. Só estaba ensaiando. Ollo, non tomes 2 copas de máis e acabas metendo a pata. Lucía, confía un pouco máis en min. Eu son un profesional do engano. Profesional do engano. Profesional do engano. Pero como se pode ser tan imbécil? Despisteime, vale. Os teus amigos estaban aí fardando dos seus ligues e a min escapoume de Maite. Todo o mundo soubo que tiña a moza en Londres. E como quedei eu, Pois como unha rapaza sen parella que finxe ter mozo porque sente vergoña de si mesma. Fixéchelo adrede? Todo isto foi unha xogada túa para deixarme en ridículo. Iso xo faz moi ben ti só, Estragacho todo, como sempre. Si, estragueino todo. Como a sempre. Que parvos son. Fixen o ridículo, verdade? Totalmente. É que te quero moito e tiña medo a perderte. Pensei que aparecera outro. Porque calquera que te mire ten que quedar toliño por ti. Ai, cando te pos tenro. En cambio eu estoume descoidando un pouco. Non, home, estás ben. Non, Ana, non. Penso que debía de renovar o meu look. Así que empecé por mercar isto. Ves? É unha chupa de coiro. Aquí é unha chulada. É baratísima. Sí, unha verdadeira chulada. De onde sacaches isto? Escolliches ben a carreira, Este libro de anatomía está caralludo. Ainda non dou crido que miña nai te deixara quedar no piso, Fran. Sebas, ti subestima o meu poder de convicción. Estás moi tranquilo, Fran. Eu de ti
tería máis medo ca nunca. Non coñeces ben a miña nai. ¡Ah! Aí está. Sí, seguro. Fai algo útil a collo teléfono, anda. Sí. Hola, mamá. Nada, aquí, fregando a louza. Fran tirado no sofá, sen facer nada. Miña nai quere falar. Pois fala. Non. Miña nai quere falar contigo, Fran. Partido. Candona volva, pero quitar, pam pum papá. Muy bien. Sebas, o teu. Toma, e aprobala o cuarto que está pico para chegar a nai. Gracias, Fran. Sí, Clara. Clara. ¡Boya! O símbolo. ¿Qué carajo de palabra? Indicio, ¿cómo es? Es símbolo. Vale. Trae acá. Estes calzóns son meus. O qué? ¡Ajá! Isto non é o que parece. Xeñal, cando alguén di que non é o que parece, é que é o que parece. Xeco, non sacas conclusión precipitadas. ¡Ah! ¡Doe! Dame a chupar.